Hoxe é un directo un pouco... Bueno, supoño que me escoitaredes. É un directo un pouco especial, pensado para xente pois, que igual ni me coñece, porque está pensado para xente que ides entrar agora ou que entraste xa nas listas de sustitución. Entón penso que primeiro vou presentar. Pois chamame Pablo, son docente de galego de Escola de Idiomas, aínda que actualmente son liberado sindical e traballo no sindicato Ciga Ensino. E dedícome pois a axudarlle a xente principalmente, ao profesorado. Teño unha canle de YouTube onde fago vídeos de procedementos, por exemplo, para entrar en listas de sustitución. Teño vídeos en YouTube de como funcionan as listas de sustitución. Además de facer vídeos en YouTube, pois fago directos aquí en Twitch, pois explicando tamén procedementos, pois o concurso de traslados, que será do que falarei en breve. Por certo, teño moitas novidades do concurso de traslados en canto a recursos que vou presentar. Estou ansioso por presentalo xa, pero aínda non están listos, así que hai que esperar un pouco. E ademais diso, pois bueno, son o creador da aplicación, dun servidor de Discord, que vos vou mandar unha invitación aquí por se alguén, xa digo, que estea vendo un directo deste tipo por primeira vez, pois vou enviarvos aquí unha invitación a Discord. Discord é unha aplicación que podería resumila, pero vai me levar moito tempo, entón case mellor que vos poña invitación, entrades nela, pero a día de hoxe é unha aplicación, eu penso que é indispensable para calquera docente que está empezando ou que xa leve moito tempo, porque aí pois tedes información que publica a Consellería de Educación, tedes información sobre prazos abertos, resolución de dúbidas, etcétera, etcétera. Despois tamén teño unha canle de Telegram que se chama Profesorado de Galicia, onde tamén publico pois información sobre prazos, procedementos que van saindo, etcétera, etcétera. Un Facebook, bueno, 1000 cousas, pero esas son as máis importantes, digamos, pois que estades empezando. E bueno, xa que estamos falando dos que estades empezando, este directo ten a súa orixe un pouco en que estes días saíron actualizanos as listas de sustitución coa xente que vos presentastes este ano ás oposicións e que non estabades nelas. E hai moita xente pois que se ve excluída, non sabe o que ten que facer, moita outra xente que entra nas listas por primeira vez que non sabe nin onde se consultan as listas de sustitución, nin como se consultan as vacantes, descoñecemento. Entón, para iso estou eu, para dar coñecemento ao vosso descoñecemento, vale? Este é un bon momento, se tedes coñecidos que entraron agora nas listas de sustitución, pois bueno, podedes reenviarlles unha ligazón a este vídeo e dicirlles, hai aquí un indirecto que vai explicar cousas de como funcionan as listas, de como se mete a lingua esta que tamén preguntades moito, como fago para que me aparece inglés, como restrinxo zona, bueno, todas estas cousas que preguntades moito estes días, por iso estou hoxe aquí. Penso que vou empezar polo básico, no? Que é, xa vistes que saiu hai un par de días a resolución pola que se actualizaban as listas, vale? Esa resolución, como dicía en Discord, que é onde hai de todo, pois aquí en Discord está publicada, vale? Entón, se ides aquí está aquí xa. Esta, por exemplo, sería a resolución que actualiza as listaxes de sustitución do corpo de mestras, vale? As de secundaria están un pouquiño máis arriba porque saíron o día anterior, se non me equivoco, ou 2 días antes, unha cousa así. Son estas de aquí, vale? En principio, este día publicaran xa tamén as de mestres, pero eliminaron e fixeron aí unha cousa un pouco rara. Entón, que saibades que están aquí, vale? Vou abrir, pois, a de mestres, por exemplo, que foi a última en sair, aínda que calquera das dúas o proceso de reclamación é igual, e o que tedes que mirar, pois, é exactamente o mesmo nas dúas, vale? Entón, esta sería a resolución da actualización das listas, vale? Entón, alguén que se presentou ás oposicións e que xa se veu nas listas, pois perfecto, despois explico como funciona a consulta das listaxes de sustitución, das vacantes e todo iso, pero para quen aparece nesta ligazón de aquí de persoas excluídas, vale? Se estades nesta ligazón, tedes que mirar en primeiro lugar cal é a causa pola que vos exclúen, vale? Que é unha causa numérica que se ides ao final do documento, aparece o motivo, vale? Ao final de todo, aquí abaixo, vale? Aquí se vos fixades, o motivo 1 é que non superou a primeira proba e non cumpre o requisito de especialidade. Aquí tede en conta
xo expliquei moitas veces, pero insisto niso, se hai alguén que se presentou, por exemplo, a miña especialidade que é galego, cun grao en enxeñería non sei que, pois esa persoa non quedaría nas listas a non ser que supere a primeira proba, vale? Hai unha orde de titulacións que vos indica as titulacións coas que se vos presentades automáticamente quedaríades en listas de cada especialidade que vos presentades, vale? Esa orde de titulacións, xa queredes consultar, ides á miña página web, non dixen antes cando me presentei, pero tamén teño unha página web, e nesta página web, aquí na sección de legislación, hai un apartado específico aquí para sustitucións, hai unha cousa básica que é o acordo de interinos que falarei un pouco máis adiante, pero está aquí a orde de titulacións, vale? Entón esta orde de titulacións, se a abrides, aquí o que ides ter é que, por exemplo, se me presento a, pois non sei, educación primaria, que foi a primeira que me saiu aquí. Se me presento a educación primaria e teño unha destas titulacións que me aparecen aquí, automáticamente, só con presentarme, xa quedo automáticamente nas listas de sustitución. Se non teño unha destas titulacións, teño que pasar a primeira proba, vale? Entón hai moita xente que xa me preguntou estes días e que o motivo era ese, entón claro, se ti cando te presentaches non sabías isto e agora te atopas con esta sorpresa de que non vas quedar en listas por non ter unha titulación axeitada, esta orde está publicada desde o 2019, vale? Entón, aí non se vai poder facer moito. Reclamad igual se queredes, lóxicamente, hai xente que pode ter dúbidas pola nomenclatura da carreira, vale? Pero, en principio, hai que ter unha destas titulacións que aparecen nesta orde. Isabel Lopos, falar do CXT, mira, do CXT dentro de... Eu penso como moito unha semana vou facer un directo sobre o CXT no que vou presentar recursos que espero que vos gusten moito solo polo tempo que me levou facelos relacionados co CXT e onde vou explicar tamén todo o relacionado co novo baremo e os cambios que hai, vale? É dicir, vou dar un repaso a fondo ao baremo, vale? Pero hoxe estou falando para as persoas que van entrar na lista de sustitución, así que entendo que ti, Isabel, che queda un pouco lonxe xa. Pero bueno, sempre se pode aprender algo igual. Máis cousas. Iso, unha vez que localicedes o motivo da vosa exclusión, vale? Hai outros motivos, vale? Este 3 de denegou a inclusión das listas, xa falei cunha persoa que lle pasou isto, que na súa propia solicitude denegou ser incluído nas listas, vale? Eu xa lle expliquei, a ver, telo complicado porque ti por vontade propia non decidiches incluírte nas listas, pero aínda así, se estades nesta situación, enviade, se o que queredes estar nas listas, enviade igual o procedimento de reclamación que vos vou dicir agora cal é. Aí pregunta unha persoa, Álvaro, se non estás nin en excluídos nin nas listas. Agora estou explicando como ver os excluídos, entón entendo que non estás aquí, entendo que xa miraches nas listas, e que despois eu vou ir á página das listas para explicar como funciona e buscarse todo iso. Se estás nesa situación, eu o que faría sería igualmente o procedimento de alegación que vou explicar agora, que é o que ten que facer todo o mundo que queira reclamar a súa exclusión, e a maiores, nese caso, eu igual enviaba tamén unha instancia xenérica pola sede electrónica, vale? Pero bueno, podes facer o procedimento de reclamación igual. Así que, imos co procedimento de reclamación, vale? Xa digo, explícavolo aquí, vale? É tan sinxelo como ir á sede electrónica da Xunta, vale? Que xa vos aparece aquí a ligazón, sede.xunta.gal. Buscar o procedimento é de 001A. Había unha persoa que me escribiu aquí en disco relacionado con isto. Acordeime de milagro disto, puxo, o meu procedimento é de 00U para reclamar listas provisionais para a cobertura integral e sustitución no curso académico. Está pechado. É posible que se equivocase no número de procedimento é de 001A ao retar a resolución? A ver, non se equivocaron porque ese é o procedimento de inscripción nas oposicións. Eu non sei se ti atopaches un procedimento de inscripción de anos anteriores e por iso non che deixaba facer nada. Pero, en principio, eu fixen varias reclamacións e non tuve ningún problema. É dicir, é ir ao procedimento, como os vou explicar agora, darlle a accións e darlle a alegacións. E debería deixarche. Se vos atopades con este problema, enviade unha instancia xenérica facendo referencia a este procedimento. E xa está. Vale, non ten complicación tampouco. Bueno, entón, nada, aquí di o procedimento tal, opción alegacións. Prazo de 5 días que acaba
teño que ir a Discord porque non me acordo cando acaba. En Discord aquí tamén temos a canle de prazos abertos. Aquí, entón isto acaba nun caso no de secundaria que saiu antes o 2 de outubro e no de mestres o 3 de outubro, vale? Entón, nada, xa digo, ir á sede electrónica, facer unha alegación no procedimento ED 001A, que non é máis que a inscripción ou a solicitud de inscripción nas OPOS, vale? Entón imos aquí. Identificadesvos aquí, coa chave, co certificado. Hoxe vou entrar co certificado digital, veña. Sempre prender coa chave, pois hoxe co certificado, ala. E tedes que buscar, facendo clic aquí, se tedes máis procedimentos presentados como teño aquí, se tedes tropecentos como a min procedimentos presentados, dades aquí a ver todos buscar, e aquí buscades o que sexa ED 001A. Aquí o teño o meu deste ano, vale? A min é probable que, lóxicamente, non me deixe facer nada, porque eu, aínda que me inscribín na bueno, creo que pagara. Espera, que igual me deixa. Supoño que non, pero... sí, mira. Pois déixame facelo, vale. Pois, entón, esas persoas que decides que non atopades o procedimento, tede en conta que tedes que buscar o deste ano, vale? Igual ese é o problema, igual estades atopando outro que non sexa deste ano. Pero o deste ano é o que empeza aquí por 2024, ou que ten a data de 15 de febreiro do 2024, que foi cando estaba o prazo aberto, vale? Entón, xa digo, é tan sinxelo como darle aquí a acción e facer unha alegación. Vale. Aquí xa na alegación, eu non vos vou dicir lóxicamente como tedes que facer a alegación. A alegación en función do caso de cada un, terades que facela dunha maneira ou doutra. É dicir, en función do motivo de exclusión. Pero nada, aquí non vos fai falta poñer nada, que moita xente pregunta que hai que poñer en expediente. Non che fai falta poñer nada porque xa estás alegando no propio expediente. Isto si que o terías que cubrir se faz unha instancia xenérica. Vale, as persoas que non teñades acceso ao ED 001A ou que non atopedes ou que sexa, podes enviar unha instancia xenérica, vale? Como se envía unha instancia xenérica? Primeiro, memorizades este código de aquí, do ED 001A, vale? Bueno, non sei onde foi agora. Volvo para atrás. Copiádelo. Bueno, non me deixa copiar porque se abre, a ver. Agora. Copiádelo así como poidades. Pois non me deixa este de aquí, vale. Copiádelo. E ides a trámite, solicitude xenérica, tramitades en liña, vale, isto para as persoas que non teñades o procedimento ED 001A, por calquera motivo, que pode ser que non o teñades, polo que sexa. Había un caso que non tiña o procedimento de inscripción nas OPOS, ainda que vos parece raro. E nada, aquí en código do procedimento, pois aquí poñedes ED 001A, incluso podedes poñer tamén o código de antes, vale? Pero bueno, o normal, xa digo, é facelo a través dunha alegación no propio procedimento da sede electrónica ED 001A, que é o que indican as alegacións, vale? As instruccións, este de aquí. Bueno, eu creo que este está claro. E se non estás nin excluídos, como di esta persoa, nin te incluíron nas listas, eu faría o mesmo este procedimento ED 001A a través da electrónica, a reclamación, vale? Hola a todos os que estades aí dándolle a seguir para poder falar no chat, así me gusta, escribide no chat, facede preguntas, así non faleu tanto. Podedes facer as preguntas que queirades, relacionadas con listas de sustitución, a poder ser. Vale, bueno, unha vez feito isto, a outra opción, se non estás nesta lista de excluídos que víamos antes, vale, que xa non sei onde a teño, se xa non estades nesta lista de excluídos, o que tedes que ir é a páxina de sustitucións, que é edu.xunta.gal/sustitutos listas, vale? Aquí vou vos explicar un pouco como teades que facer para buscarvos a vos na lista de sustitución, vale? Porque se non estades na lista de excluídos, o normal é que esteñades na lista xa de sustitucións, vale? Non hai, digamos, unha lista de admitidos, hai directamente estar na lista de sustitucións. Pode haber o caso este desta persoa que dicía que non estaba nin nunha lista nin na outra, pero xa dixen que ten que facer a alegación igual. Pero bueno, o normal é que, como digo, se non estás excluído, que apareces aquí nas listas. Como te buscas aquí? Tes dúas opcións. Por consulta do sustituto, eu non poido, porque como non son sustituto, non poido encher aquí os datos, vale? Pero a outra opción, que incluso eu sería a que faría, aínda que puidase meter o DNI, porque non sei, dame máis seguridade de verme na lista que consultarme polo DNI, pero bueno, eso xa son manías miñas.
Ides aquí a sustitutos, seleccionades a lista de sustitucións da que, en teoría, ides formar parte. Eu que sei, eu vou dar a galego. Bueno, non, sempre ido a galego. Vou dar a informática, veña. E buscadesvos por aquí que, lóxicamente, como xa sabedes, as persoas que entrades novas nas listas entrades despois dos que xa están consolidados, así que teríades que buscarvos por aquí cara ao final, vale? Escollí unha mala lista porque é de informática e pouca xente, encima van a abrir listas seguramente dentro de nada, por certo, así que estade atentos os que por algún motivo non podestes entrar agora e queredes entrar en listas, vale? Pero en matemáticas, por exemplo, todas estas persoas que están aquí, pois seguramente sexan persoas que acaban de entrar nas listas, vale? Todas estas que vedes por aquí, das últimas páxinas, vale? Se pulsades vedes que nunca traballaron, vale? Entón estos son, pois, as persoas que incluíron, vale? Entón eu buscaríame así. Agora faz un control F e buscas o teu nome, vale? Eu que sei, pois Pablo, pois hai un Pablo, eu son Pablo Estevedo Marco, e entón entrei xa nas listas, vale? Que máis se pode facer nesta páxina web de sustitucións? Pois consultar as vacantes, que eu creo que é do máis importante, non? Como se consultan as vacantes? Tedes varias formas. Se queredes ver todas as vacantes que hai publicadas agora mesmo, dadeslle simplemente a buscar, vale? O único que fixen foi vacantes, pendentes e buscar, vale? E estas son as vacantes que hai agora mesmo de todos os corpos e de todas as especialidades que a Consellería ten pendente de publicar. De publicar non, de adxudicar, que publicadas xa están, vale? Pódese filtrar, lóxicamente, se queredes ver só as de mestres, escolledes aquí mestres e aquí dadeslle a buscar. E aquí mostravos só as de mestres. E se dentro das de mestres queredes filtrar aínda máis e queredes, por exemplo, buscar as de lingua estranxeira e inglés, pois buscades aquí, lingua estranxeira e inglés, buscar. Vale? E aí vos aparecen. Hai máis tipos de filtros, de vez en cando vai vos dar este aviso de que son un robot e que ides ter que aceptar, pero bueno, é máis sinxelo que o famoso captcha de antes. Por certo, pois que non saibades, antes había un captcha, entón eu aquí na miña páxina web fixera un rollo que supoño que seguirá funcionando, que era a posibilidade de consultar as listas sen captcha, vale? Eu entendo que se busco, non sei se funciona, igual quedo moi mal porque hai moito tempo que non miro, pero bueno. Vale, aparecen as mismas vacantes, vale? Para que vexades que funciona tamén na miña páxina web a sección esta, vale? Vale, hai máis filtros, vale? Podedes incluso buscar por provincia, polo código, aquí habería que poñer o código do centro. Os códigos dos centros son estes que veñen aquí á esquerda de cada nome do centro. Para que vexades, por exemplo, se busco por este código aquí, pois vaime devolver, pois seguramente só esa vacante, porque non creo que haxa máis nese centro, vale? Aquí o tedes. Xa digo, son filtros que podedes considerar que son útiles ou que non, vale? Pero son filtros que se poden usar. Tamén hai o de data de inicio da vacante, por exemplo, se queredes ver as vacantes que se adjudicaron de lingua estranxeira e inglés desde o 1 de setembro, que isto sí que pode ser máis útil, dadeslle a buscar, e só hai dúas de lingua estranxeira e inglés desde o 1 de setembro, pareceme un pouco raro. Vamos buscar de outra especialidade. Imos buscar, por exemplo, de AL, que seguramente hai máis. No, teño, é que debo ter algún filtro ou algo aquí, ou que pasa? Non sei por que me está facendo isto. DAL, desde 1 do 9. Bueno, pois voulle cambiar. Pois non sei por que me devolve unha só. Ou estou teño un filtro por aí ou algo, non sei. A ver. Vamos a buscar sin filtros. Vou. O captcha dichoso. Vamos quitar o filtro. Estas son as vacantes. Porque estou, claro, nada, olvidadevos. Estaba vendo as vacantes que saíron. Pensei que estaba vendo as adxudicadas. As vacantes que saíron de AL desde o 1 de setembro, vale? Que vese que non son moita cousa, vale? Se queredes ver as adxudicadas, que é o que pensei que estaba facendo por error, vale? Ides a este apartado de aquí, de vacantes adxudicadas, vale? En vacantes adxudicadas, imos cambiar para secundaria agora. En secundaria imos escoller, pois, bioloxía e xeoloxía. E se pulsades aquí, por exemplo, pois as vacantes adxudicadas de 1 de setembro de bioloxía, pois xa vedes que aparecen pois moitas máis, vale? Lóxicamente, se agora fago o que facía antes pensando que estaba aquí e escollo aquí a L, pois o lóxico e esperable é que aparezan
bastante máis, tantas como a 109, vale? É dicir, aquí vemos as vacantes pendentes que están publicadas e pendentes de que a Consellería chame para cubrilas, e aquí en axudicadas as que xa se axudicaron. E nos dous casos tedes filtro, vale? Nun caso, por exemplo, podedes filtrar por DNI, nos dous podedes filtrar por data de saída da vacante ou de data de axudicación da vacante, por provincia tamén nos dous casos, por centro, vale? Ui, espera, que preguntades aí moita cousa. Estiven traballando nun concertado durante 10 anos. Este ano aprobei o proceso selectivo do corpo de maestros. Parabéns. O caso é que, a pesar de entregar un modelo 145 cuberto poño os datos persoais o porcentaxe de retención de breve, cobrei a nómina inteira sin retención ninguna e non abrico o porcentaxe seleccionado. Non quero pagar a facenda, prefiro que me fagan devolver. Cal é o procedimento que teño que facer para que me apliquen o porcentaxe que quero? Iso terías que enviar unha instancia xenérica por sede electrónica a Dirección Territorial da provincia onde preste servizos, indicando, pois, a porcentaxe que queres que che poña. Eu, sinceramente, Lomi 47, eu son ti, sí, efectivamente é probable que como a Consellería non ten datos de ti che estea facendo unha retención nula ou moi baixa, é probable que pois algo lle teñas que pagar a facenda, depende do que cobraras na concertada, que non sei se estabas a horas ou o que fose, bueno. Eu, sinceramente, non faría nada. Eu deixaría que se me acabas actualizando só. É dicir, se non facedes nada, ides ter variabilidade no IRPF hasta finais de ano, despois a partir de xaneiro xa se vos vai regular, e despois ides ter algunha pequena variación seguramente con vistas ao curso que ven, cando en setembro vos finiquiten e todo isto, porque cando cambias de funcionario en prácticas a expectativa, pois xa, bueno, vanche facer como se fores un interino ou un sustituto, vanche pagar aí a paga extra, a parte correspondente, etc, etc. Entón eu deixaría as cousas fluir para eu porque son así máis pachorro, non? Ti fai se queres o que che dixen antes, pero eu deixaría ir a cousa xa que se me actualice soa. Se entregaches o modelo 145 non vas ter problema. Eu estou nas listas de matemáticas, a idea sería apuntar máis de informática, que como acabo de dicir abrirán pronto. Consolidaría posto na lista de matemáticas tamén. A ver, as listas son independentes, entón, para que consolides en matemáticas, teñente que chamar de matemáticas, e para que consolides en informática teñente que chamar de informática. Efectivamente van a abrir listas, en principio eu pensei que xa ia ser máis áxil a cousa, pero estáse retrasando, pero van a abrir seguramente de informática, sexa unha das que abran, sistemas e aplicacións, e informáticas e todas estas. Bueno, estou falando de consolidar, e bueno, teño que meterme na cabeza que este directo é probable que o vexa, bueno, este directo despois cando suba a YouTube, que o vexa xente que está empezando e que non ten conceptos como que é a consolidación, vale? Da consolidación seguramente ides oír falar moito, vale? Porque eu estou consolidado, eu non consolidei, idelo oír. Que é consolidar? Pois consolidar é cando a ti a Consellería, resumo do xeito máis fácil, vale? Hai outras opcións de consolidación, digamos, pero cando a Consellería te chama para traballar e ti traballas, ou incluso vou dicir algunha das máis complicadas para que a xente non pense que non se pode consolidar de outra maneira. Por exemplo, se ti renuncias, se te chaman e renuncias por un dos motivos do acordo de interinos do que falarei despois, e traballa alguén que teñas por debaixo, pois tamén consolidas. Vale? É dicir, consolidar é, resumindo moito, é traballar para a Consellería. Ou que renuncias a traballar alguén que teñas debaixo. E que significa que consolidaches? Pois que ese posto xa vai ser o teu. Vale? Non vas a abandonar ese posto na lista a non ser que vai aprobando xente que teñas por arriba, que desaparecen da lista, que se xubilen, que falezan, etc, etc. Entón, nese caso, subirías postos. Vale? Pero baixar para baixo non vas baixar. Vale, podes baixar nalgún caso que sempre pasa, que alguén que reclama a súa exclusión e volven a meter na lista e igual resulta que estás un posto máis para baixo do que estabas antes. Iso vai ser case sempre porque alguén reclamou a súa exclusión, deronlle a razón, entón teñen que volver a metelo, vale? Pero por regla xeral, consolidar é iso, ter un posto fixo, digamos, na lista de sustitucións. É un posto fixo que pode variar en función de que te vayas quitando por distintos motivos xente de diante. Ben sexa porque aproban as opos, porque se van das listas, porque cambian de traballo, porque falecen, porque se xubilan, polo que sexa, vale? Eso a consolidar. Cando te buscas impulsar, ponche un número de orde e outro posto de espera. Que diferenza hai? Vedes como teño que explicar estas cousas? Porque hai xente moi novata, teño que meterme na cabeza que hai xente moi que acaba de entrar, entón que quere saber cousas básicas. Así que, por favor, se estades no caso de Lara e tedes dúbidas que vos parecen que poden ser unha chorrada, preguntadeas igual, vale? Porque, por exemplo, a ver,
Isto que pregunta é algo moi básico, vale? Pero é moi fácil de entender, é moi fácil de explicar, pero claro, igual se me pasaba, porque como para min é xa tan xa o sei, pois igual non explicaba. Entón, vos preguntade aí no chat todo o que queirades, que non hai problema, vale? Mira, Lara, número de orde é o número que tes na lista. É dicir, espera, vou buscar a unha persoa por aquí. Mira, teño que explicar así, porque como eu non podo entrar por sustituto, pois explico así. Vamos á economía, vale? Imagínate, vamos á lista de sustitución, casi mellor. Vamos á economía, que vai ser, ou filosofía, que é máis pequena e máis fácil. Mira, por exemplo, imagínate que ti és, vamos ir ao fácil, mira, esta persoa de aquí, Carmen Rama Cruces, é a persoa número 37 de orde na lista. É dicir, o seu número de orde é o número 37 e vai ser o que lle aparece a ela en número de orde, vale? 37. Bueno, ten en conta que hai ás veces interinos diante, pero bueno, para explicar isto non afecta neste caso, bueno. Entón, esta persoa é a número de orde 37 da lista, vale? En cambio, se ordeno estas persoas por libres e busco, esa persoa Rama Cruces, ves que agora apareceme de número 1. Eso significa que o seu posto de espera é o número 1. Polo tanto, Rama Cruces é a persoa 37 da lista, pero o seu posto de espera é 1. Que significa que o posto de espera é 1? Que é a primeira persoa que a consellería vai chamar. Vale, neste caso, claro, esta persoa, como vedes aquí, ten ámbito e teno moi restringido. É dicir, só quere traballar nestes concellos, vale? Como se fai isto para alguén que acaba de entrar nas listas? É dicir, se alguén que estades vendo agora o vídeo e decides, hostia, a min gustaría meter como a esta muller, como a Carmen Rama Cruces, gustaría meter tamén así que son a posibilidade de que só me chamaran para determinados concellos, vale? Se queredes que vos chamen para determinados concellos, tedes que ter un dos motivos que están recollidos no acordo de interinos, vale? O acordo de interinos, vou falar despois máis detidamente del, pero é o que regula as condicións de traballo do persoal sustituto e interino. Así que tedes que lelo, vale? Unha das cousas que se recollen nese artigo é a posibilidade de restringir, tamén de renunciar, pero de restringir concellos por un dos motivos que recolle ese acordo. Despois explicareinos, vale? Pero resumindo, pois pode ser, por exemplo, ampliación de estudos, pode ser cuidado de familiar, pode ser ter fillos menores, outro contrato laboral, etc, vale? Despois explico os mellor, pero que saibades que se tedes un deses motivos, podedes escoller os concellos nos que queredes traballar. Do mesmo xeito, se non tedes ningún deses motivos que se recolle no acordo, é dicir, libremente, vos, se queredes, podedes restringir provincia. É dicir, eu nin teño fillos, nin teño ampliación, nin amplío estudos, nin traballo noutra cousa, nin nada de nada, non teño ningún motivo, podo escoller, por exemplo, se quero traballar só na provincia de Lugo, ou na de Lugo a Coruña, ou na de Lugo a Coruña a Ourense, e se quero nas 4, pois xa non faigo nada, vale? Como se fai esta restricción? A primeira vez que vos chamen, se acabades de entrar na lista, a primeira vez que vos chamen por teléfono, solicitádelo. Decides, hola, pois chámame Pablo, e quero solicitar restricción de concellos, porque teño un fillo menor de 6 anos. Ten 3, entón quero restringir. Vai dicir que sí, van dicir, mándame o libro de familia por correo, por sede electrónico, como o pidan, mandádelo, e vamos aparecer aquí os concellos que vos lle dicides á persoa que vos chamou. O mesmo se queredes restringir provincia. Pero aí sen motivo. Dicides, mira, eu quero restringir provincia, só quero traballar, que me chamades para a provincia de Lugo, vale? Moita xente pregunta, e se nesa primeira chamada eu quero restringir só para Lugo, en cambio non hai ninguna vacante en Lugo, podo facelo? Sí, claro que podes. E que vai pasar? Que non che van dar ninguna vacante, e que van a apuntar que tú só lo queres en Lugo. Entón, se sigues de primeiro, non cando saia unha vacante en Lugo, que hai moita xente que pensa iso, vale? Que saia unha vacante en Lugo non significa que che vai dar a ti, vale, despois de que te chamaron e tú restringiche a provincia. Simplemente significa que se ti estás de número 1, se sigues estando de persoa número 1 na lista de espera, que te chamarán e que entón si che ofrecerán Lugo se houbese, vale? Isto en canto á restricción, vale? Non sei se quedou claro, xa digo, os motivos e todo iso explico os mellor despois no acordo de interinos. Hola a todas as persoas que estás chegando. Mira, máis cousas. Hai xente tamén que se vos fixades aquí na lista lle aparece idioma, isto de aquí, vale? En linguas. Vedes que teñen inglés, francés, inglés e portugués. Ana, que estudou máis. Bueno,
se vos queredes facer iso o que vos dá a posibilidade é, por exemplo, unha materia como, non sei, xeografía e historia, que en algúns centros se imparte en inglés, vale? Entón, se hai unha vacante, vale? Acordadevos que as vacantes se consultaban aquí. Vamos a mirar se hai algunha que teña ese requisito. Vale, por Dios, non hai ninguna. Pero mirad, imaginadevos que aquí houbera unha vacante que aquí en Lingua da Praza puxase inglés. Vamos buscar unha que pode... Esta de xeografía e historia. Imaginadevos que aquí puxase inglés. Vale, pois aquí pon inglés, só van chamar as persoas da lista, que estean na lista, que teñan o inglés. Vale? Se vos tedes un B2, un C1, un C2 de inglés, sexa de Cambridge, de Trinity, de Escola de Idiomas, do que sexa, podedes enviálo á consellería, vale, por correo electrónico ou por unha instancia xenérica, e solicitar que volo poñan aí na sección de linguas para que ter dereito a que vos chamen para ese tipo de vacantes, porque se non tedes iso non vos van chamar para vacantes que sexan bilingües, vale? Poden vos chamar para unha vacante que teña, por exemplo, xeografía e historia con afín inglés, vale? Que aquí en observacións poña, por exemplo, esta que pon imparte latín e grego. Bueno, esta non me vale. A ver, non hai ninguna que poña afín. Bueno, non hai ninguna, non hai moitas tampouco. Pero hai ás veces que aquí pon observacións afín inglés. Bueno, se é unha afín inglés e é de secundaria, pois vas poder dala, aínda que vas poder collela, aínda que non teñas inglés, vale? Aí te den conta tamén que se saen vacantes con unha afín que sexa unha lingua estranxeira que non coñecedes, aí pode que vos toque un funcionario que sexa un pouco daquela maneira, que vos diga que tedes que coller, olvidadevos, vale? Se ti, por exemplo, és de xeografía e historia e te chaman para unha vacante de xeografía e historia con francés, e non tes francés, ou de escola de idiomas és de inglés e te chaman para fin portugués ou alemán ou o que sexa, esas non estades obrigados a collelas, vale? Se houvese algún problema porque vos la obligasen a coller, etcétera, etcétera, contactade con sindicato que aí botamos unha man e eso solucionase, vale? Mais preguntas? Cada canto actualizan os postos. Estou no 22 de chamadas dunha lista e para saber cando botarlle un ollo ás listas. A ver, se estás no posto 22 de posto en espera, non sei de que especialidade és, pero se és de alguna que sexa algo grande, tipo castelán, galego, inglés, matemática, xeografía e historia, pode ser que te chamen nunha semana, como te chamen 15 días, como que se empeza a incorporar xente á lista que non te volvan a chamar, poden pasar mil cousas, vale? As listas son un pouco imprescindibles. E o de cando actualizan postos, os postos actualizanse todos os días ás 12 da noite, é dicir, agora, cando sexan as 12 da noite, é probable que se consultades o vosso posto de espera que cambie, ben sexa porque se incorporou xente ás listas ou porque empezou xente a traballar e polo tanto saen as listas, vale? Pero todos os días ás 12 da noite se actualizan, vale? Todos os días, 12 da noite, as listas actualizanse. Se hai cambios, se non hai cambios, pois non ides notar nada, vale? Teño unha dúbida con respecto aos motivos para poder renunciar a unha sustitución. Vale, vou falar diso que despois no acordo de interinos é onde aparecen, vale? Teño un neno de 6 anos que cumple 7 en decembro. Se me chaman podo ligar a idade. A ver, a idade tense en conta a 1 de setembro, e ten que ter menos de 6. Así que se ten xa 6, vale. Cando renuncias son 3 por calquera motivo? Non, polos cativos, por exemplo, hasta que teñen a idade. Vale, depende, por enfermidade familiar, por cuidado de familiar, aí tampouco hai un límite de 3 veces. Hai algunhas que teñen límite de 3 veces, como por exemplo por outro contrato laboral. Incluso estudos tamén ten un límite primeiro de 3 anos, pero pode ampliarse hasta 5. Todos os meus directos quedan aquí en Twitch hasta que Twitch os borra, que creo que pasa un mes ou unha cousa así. Pero este en concreto vai estar subido en YouTube. Hola, se me estás vendo de YouTube. Cando sexa o momento, que agora non é que estou en Twitch aínda, pero bueno. Hola, Pedraco. Rematei... salteime unha, non? Quería saber se pode renunciar a unha das listas e seguir como disponible nas outras. A ver... Se te refires a renunciar, a que che poñan a renuncia, seguir nelas, é unha cousa. Se te refires a renunciar en plan salir dela para seguir nas outras, eso podes facelo, vale?
podes solicitar que te boten dunha lista e seguir nas outras sin problema. Pero entendo que ti me preguntas, Mary, se podes renunciar, por exemplo, estás en galego e en castelán e te chaman de galego e dis quero renunciar e seguir na de castelán. En principio, a renuncia deberían xa aplicar a todas as listas. Sí que é certo que eu coñezo casos nos que, polo que sexa, o funcionario que lle toca xestionalo, pois non pon a renuncia na outra lista, pero o que di o acordo de interinos é que cando renuncias é para todas as listas. Entón, entendo que sería o esperable. Xa digo, a pesar de que hai xente que efectivamente a mantiveron sen a renuncia noutras listas, vale? Pero eu non me atrevo a asegurarche de que che van deixar facer iso, Pero, bueno, nestes casos o que tens que facer é cando chamen solicitalo. E mira, eu quería renunciar, pero podría renunciar só a esta, porque na outra estou interesado. Como a Consellería tamén lle interesa ter xente na lista para traballar, pois igual cho admite. Rematei o mestrado en xuño, estou como auga de maio a ver se abren listas. Van a se abrir agora en breve. Sabes algo das de galego en secundaria e OI? A ver, van a abrir listas, pero eu non sei se concretamente galego e secundaria de OI as van a abrir. Podo che mirar aquí a xente que hai, espera a ver. Bueno, a ver onde vai agora, lingua e literatura galega. Estou outra vez en vacantes. Mira, en galego hai 162 persoas libres. Non creo que abran listas de galego con 162 persoas libres, de momento. En escola de idiomas hai 93. Home, eu diría que non van a abrir galego, pero se as abren, pois mellor. Pero iso, estade atentos, eu xa vos digo, na miña aplicación en Discord, en Telegram publico se abren listas, en Facebook, en todos os lados, vale? En Instagram, etc. Vale, que máis cousas? Grazas polo directo, os que somos moi novos, eu probei este ano a OPO de debuxo, pero sen praza. Estou de posto de espera número 70. Crees que me chamarán para traballar? A ver, o movimento que vedes nas listas a principio de curso, vale, é un pouco, digamos, irreal. Irreal no sentido de que, claro, a principio de curso acumúlanse moitas vacantes, tal, entón pode parecer que a cousa vai super rápido, pero, bueno, tede en conta que, claro, agora chega o mes de outubro, novembro, a cousa empeza a ir máis lenta, ides ver que vai haber xente que acaba contratos que se vai incorporar de novo ás listas e se van volver a poñer diante. Entón, a ver, debuxo é unha especialidade pequena, non hai moitas vacantes de debuxo, de feito se consulto agora vacantes de debuxo. Podría buscalas de outro xeito para que acabates así, sinceramente. Agora mesmo, por exemplo, non hai ningunha. Non é que haxa moitas tampouco, pero non hai ningunha de debuxo. Vale, en cambio, se te vas a especiales máis grandes, pois xeografía, castelán, vale, desas sí que hai. Entón, a ver, eu adivino non son. Tampouco che quero nin dar esperanzas nin quitarchas. Pero se tenta nunha especialidade, se fose xeografía e historia, pois diríache, bueno, carallo, seguramente traballes seguro. Debuxo, pois todo depende de como evolucionen as listas, do que enferma a xente, das baixas que van saindo, permisos. Non che podo dicir outra cousa. Quedan moitos mestres en consolidar cada curso. A ver, non che podo dicir ese dato porque debería, para saber iso, debería saber a xente que había antes nas listas. Non a sei, non sei a xente que había, pero iso xa che digo que depende da especialidade. Por exemplo, en informática non queda nadie sen consolidar porque hai moi pouca xente na lista, sempre as están abrindo, fai falta xente. Matemáticas, pois aí seguramente quede xente sen consolidar, pero claro, non se podo dicir, iso sería ahora a cuestión de coller a xente que hai na lista, facer unha captura de pantalla do número que hai e despois o ano que ven, a estas alturas, volver a facer outra. Pero non se pode dicir outra cousa. Se non teño metido inglés, hai algún xeito de facelo agora? Que nivel de inglés teria que acreditar? Expliquei no antes, non sei se estabas
pero o inglés, se queres que che figure aquí nas listas, como por exemplo a esta persoa que lle figura francés, o que tens que facer é enviar un correo a persoal co título de B2, de C1, de C2 que teñas da lingua que teñas, e tamén o podes enviar por sede electrónica solicitando pois, que te habiliten para prazas bilingües. Estou por primeira na lista de sustitucións desde o xoves. Envía unha mensaxe a sustituto secundaria. Sustituto secundaria? Eso existe? Existe sustituto secundaria? Primeira noticia que teño, persoal secundaria, sí. Para engadir os meus idiomas, pero para traer en lingua, pero non recibín resposta. Sí, a ver, así podes enviar. O de non recibir resposta, eu máis ben miraría as listas, a ver se cho van actualizando. Que non cho actualizan, eu envío unha instancia xenérica un pouco máis pa diante, se dentro dun mes non cho actualizaron, pois enviaría, ou cando se esteñan achegando a ti, ou incluso cando te chamen, podeslo dicir tamén, mira, eu teño un B2 de inglés, quería habilitarme para prazas bilingües, pode ser tal. Pero bueno, entendo que vos lo irán poñendo, pero dadevos conta de que agora seguramente teñen overbooking de traballo, co rollo este de actualización das listas. Hai algunha maneira de mirar a día de hoxe ata que posto chegaron a chamar dunha especialidade do curso pasado? Sí que hai. Eso vai levar un pouco de traballo, pero sería, imagínate que queres mirar, pois galego de Escola de Idiomas, que é onde estou agora. Vale? Entón, se queres ver hasta onde chamaron o ano pasado, vaste á última páxina e ves que aquí, por exemplo, hai moitos nons, entón voulle dar a este non chamaron nunca, ou non traballou, polo menos. Mira, chamaron no 11 de xaneiro de 24. Barda, non me acordo can era. Bueno, vamos con este. O 18 de febreiro. 11. A ver, vou memorizar o número, pois non. Vamos co 325. O 325 traballou. Bueno, sería facer isto. Se tiras que facer isto, vale. O 330 vou ir agora. Tamén. O 335 tamén. O 340 tamén. Oh, Jesús. Bueno, no, pero mira, fíjate, mira, no 345 xa ves que este traballou no 22. No, traballou no 24 tamén. Nada. Sí, traballou casi toda a lista. Bueno, pois debeus incluir, escollimos unha lista mala. Pero bueno, a ver, 345 xa dixen que sí. Nada, escollimos unha lista mala. Sí, porque nesta lista, bueno, eu penso que o sistema, mira, ves, esta por exemplo non traballou no ano pasado, vale? Pero o sistema sería ese, sería ir mirando o detalle de consulta aquí de cada persoa hasta que vexas o último que traballou o ano pasado. Vale, aquí polo menos esta rapaza o ano pasado non traballou, a anterior sí, bueno, pois sería esta última que non traballou o ano pasado. Vale, pero sería así, non hai outro método. As listas de pedagogía terapéutica móvense moito. A ver, esta pregunta é típica tamén, o do canto se moven as listas. É imposible saber o que se vai mover unha lista porque depende de factores incontrolables, como son os permisos que pide o profesorado, as baixas que lle den ao profesorado os servizos médicos. Entón, é imposible saber se vai mover moito ou non. Incluso un ano unha lista pode se mover moito e o curso seguinte non moverse nada ou menos. Por regra xeral, as que son grandes móvense máis, pero claro, tamén hai máis xente. As que son pequenas móvense menos, pero tamén hai menos xente. Entón, claro, é todo moi relativo. Entón eu xa sei que é inevitable na vosa situación non preocuparse diso, pero eu sinceramente intentaría evadirme dese tipo de cuestións que se escapan de calquera control que poidas ter de se vai mover máis ou menos, sinceramente. Se me chaman e estou disfrutando do permiso de nacemento e coidado do menor, pero estou traballando na empresa privada, posso ir disfrutando do permiso e non me botan da lista? Tirei que comunicar a empresa privada. A ver, aí tes varios motivos de renuncia. Tes outro contrato laboral temporal, tes o de menor, se quer renunciar, que non sei tampouco, non me dixo o que queres facer. Se me chamas,
entendo que queres seguir na empresa privada, polo que dis, vale? Entón, se é eso, se queres seguir na empresa privada, eu no teu caso renunciaría por cuidado de fillo menor. E xa está. Dígoche por ese, porque o outro contaríache como un dos 3 posibles cursos. E como por fillo o límite para a edade do fillo, pois... Unha plaza que non é bilingüe poden sacar a sustitución en inglés? Home, non sei a que te refires, pero unha praza que non é bilingüe sacar a sustitución en inglés, eso non ten sentido. Pode ser un erro do centro, por exemplo, pero unha praza que non é bilingüe sacala por bilingüe, eso non ten sentido. Para renunciar ou restringir é motivo estar traballando por conta propia? Sí, tens que ter, entendo, como autónoma, tens que ter 6 meses polo menos de autónoma para que cho admitan. Como se fai? No momento da chamada, como dis, coméntalo, e vanche deixar restringir ou renunciar, o que ti queiras. Sería para empezar a traballar na lista cando remate o permiso. Sería para empezar a traballar na lista cando remates o permiso. Pero entendo entón que queres deixar a privada cando... A ver, tamén o que podes facer é coller... porque ti estás de permiso, non estás de baixa. Entón, estando de permiso, o que che van facer é un contrato administrativo. Fanche un contrato administrativo e contache o tempo como experiencia. Pero non te preocupes, que iso comento na chamada e xa cho explican, Pero en principio, sí, podes, se queres deixar a privada e virte para a pública, mentras estás contrato administrativo, cando acabes, pois chamaríante, sí, non hai problema. Cantas renuncias? Imos falar agora do tema das renuncias e do acordo de interinos, vale? Xa vou agora para iso. Con respecto das listas do ano pasado, referíame máis ben a se é posible saber en que posto da lista do ano pasado, é que a lista do ano pasado xa nos pode consultar, estaba a última persoa en ser chamada. A ver, se quer saber a última persoa en ser chamada, faz o que expliquei antes. Polo que entendín, desa maneira que amosaches, miras en que posto está hoxe, coa lista actualizada tras estas últimas roupas, non en que posto estaba o curso pasado. Sí, claro. Sería calcular se chegarei ou non a ser chamado este curso. Mira, eu entendo tamén que fagades ese tipo de cálculos, pero é que non ten nada que ver o que pasou un ano co que pode pasar o ano seguinte. Así que excusades, a ver, eu entendo perfectamente porque eu era como a vos, vale? Pero, sinceramente, non hai ningunha posibilidade de calcular cando te van chamar en función de como chamaron o ano pasado. É que non ten sentido, polo que che digo, é dicir, o ano pasado puderon sair vacantes, puderon pasar cousas que este ano non pasen, ou que este ano pasen, e que fagan que a lista este ano vaya máis rápido ou máis lenta. Eu non faría, eu non vos recomendo, só vos vades comer a cabeza e perder tempo. Vale, como vos levo dicindo case todo o directo, unha das cousas que debedes coñecer é ler, lédeo, por favor, vale, lédeo, despois preguntademe o que irades sobre el, pero primeiro lédeo. O acordo de interinos, vale? O acordo de interinos é a vosa Biblia. A Biblia das persoas que acaban de entrar agora nas listas de sustitución. A Biblia de calquera persoa sustituta, de calquera persoa interina. Vale? É o libro de cabeceira. Ou de petete. Vale? Onde se pode consultar? A miña página web, profesoradogalicia.com. Vale? profesoradogalicia.com. Legislación, sustitucións, acordo de interinas, non ten perda, abrídelo, e este é o acordo de interinos, vale? Lóxicamente non me vou poñer a resumilo inteiro porque de feito xa teño un vídeo en YouTube falando do acordo de interinos, vale? É certo que o vídeo que teño en YouTube penso que debe ser de antes de que se modificase, vale? Pero bueno, a maioría de cousas son iguais. Entón vou ir ao básico e o que debedes saber sí ou sí do acordo de interinos, vale?
Vou pouco a pouco porque non me quero saltar nada. O primeiro, supoño que serán as prazas de asentación voluntaria. Prazas de asentación voluntaria, vale? Tedes que ter en conta que cando vos chamen para unha media xornada, vale? Ou vos chamen para traballar nunha cárcere, ou vos chamen para centros de menores, ou para atención domiciliaria, ese tipo de prazas son de aceptación voluntaria. Que quere dicir iso? Que cando vos chamen, se renunciades a ela, non vos pasa nada. Non tedes que ter aí un motivo deste acordo, para poder renunciar. Podedes renunciar sen problema ningún, vale? A ese tipo de vacantes. Sobre todo as de media xornadas, que hai moitísimas, e hai moita xente que non as quere, vale? Renuncias. O acordo interino recolle os motivos que vos vai permitir renunciar, os motivos que vos permiten renunciar, e ao mesmo tempo seguir mantendo o voso posto na lista, vale? É dicir, se renunciades por ter un fillo ou filla menor de 6 anos, vale? Hai outras casuísticas, pero isto xa o ledes vos, vale? Hai outras casuísticas, por exemplo, un fillo ou filla menor de 8 anos cando se trate dun núcleo familiar composto por un único progenitor ou progenitora, vale? Hai máis casuísticas destas, vale? Pero ted en conta que por coidado dun fillo ou filla podedes restringir tamén, pero renunciar tamén, vale? Agora estou coas renuncias. Estas renuncias que vos vou explicando son os mesmos motivos que vos van permitir restringir concellos, o que explicaba ao principio do directo, vale? Se tes tamén un destes motivos, por exemplo, un fillo menor de 6 anos, podes renunciar e tamén restringir concellos, vale? Fixádevos, importante, o que dixen xa antes, que a idade dos fillos compútase a 1 de setembro de cada curso. Máis motivos: coidado de familiares, vale? Enfermidade grave propia, vítima de violencia de xénero ou violencia terrorista, ampliación de estudos oficiais. Os estudos oficiais teñen tamén unhas particularidades que non vos vou resumir porque quero que leades o acordo de interinos, vale? Resumo vos así un pouco por encima. En principio son 3 anos e hai algúns estudos que che permiten ampliar ata 5, pero tens que ter aprobadas 90 créditos por exemplo, nos graus, vale? Só se pode, a día de hoxe, restringir ou renunciar por ampliar estudos que sexan graus, mestrados ou doutoramentos. Vale, eses son... Bueno, está tamén outro contrato laboral, que a día de hoxe dá igual o tipo de contrato que teñades para poder renunciar ou restringir. Pode ser indefinido, pode ser temporal, pode ser autónomo, pero de autónomo require 6 meses nese réxime, vale? Eses son os principais motivos tanto de renuncia como de restricción. Insisto, valen para renunciar e valen para restringir concellos, provincias, sen motivo ningún destes, vale? Máis preguntas por aí. Se te chaman estando traballando concertada non hai opción a que che garden o posto, non? De non poder ser así, unha vez que finices o contrato de sustitución podes optar a paro. A ver, que che garden o posto onde? Na privada? Se te refires na privada entendo que non. Se estás traballando na concertada e queres renunciar ás listas de sustitución da pública porque te chamen, acabo de explicar que podes facelo sin problema ningún durante, neste caso, 3 cursos académicos. Que che garden o posto na concertada. Home, eu penso que na concertada non che van guardar o posto, pero iso é unha empresa privada, tens que preguntarles ti. Pero eu diría que non, se te refires a iso. Unha vez que rematas o contrato de sustitución podes optar a paro? Sí, claro. Sí. Tú acabas un contrato coa Consellería de Educación, se tes dereito a paro, podes cobrar o paro. No caso que explicaches antes, estando nunha lista, por exemplo, de educación infantil e ademais tes inglés B2 e te chaman porque ese cole bilingüe teño inglés e saltaría a xente por estar por na lista, nese caso consolidaría por infantil? Non. Para que consolides nese caso teñente que superar os chamamentos ordinarios. Vale, consolidarías aí nunha lista din que hai ficticia de B2 de inglés, pero de idiomas logo. Pero non, en principio non. Seguinte, son 2 preguntas tontas. As preguntas tontas son as non feitas. Xa o dixen ao principio. Hoxe entendo que pode haber preguntas moi
para min que son moi básicas porque levo moitos anos aquí metido, pero que para vos non son. Entón aproveitade e facedeas. Non adoito facer directos específicos pa xente que acaba de entrar na lista de sustitución, é a primeira vez que o faigo, de feito, penso. Pero dado que este ano houve tanto problema e tanta xente que me preguntou, pois digo, pois vou non facer. Pero por eso digo, preguntade todo o que queirades. Digo porque, a ver, fago directos sobre cousas específicas, en plan oposicións, o CXT, si que é certo, teño vídeos na canal de YouTube sobre o acordo de interinos, sobre como funciona, sobre a páxina web da lista de sustitución, máis ou menos o que expliquei antes. Pero preguntado o que queirades. Dixeches antes que o posto na lista é definitivo consolidar. Iso quere dicir que non varía aínda que saque mellor nota nas oposicións? Sí, eso é o que quixen dicir. Se te chaman renuncias, xa non te volven chamar no curso. Se te chaman renuncias, depende da renuncia, a maioría das renuncias son para todo o curso, pero hai unha en concreto que podes desactivar, digamos, que é se renuncias por outro contrato laboral temporal e ese contrato che remata. Se ti tes un contrato, bueno, sexa temporal ou non, se che remata o contrato, ti podes solicitar que te volvan a incorporar para chamar, vale? Eu ano pasado estaba nunha lista sen consolidar e presenteime nas opos a outra especialidade. Ahora vexo que me botaron da lista na que estaba. Xa te respondes ti mesma, estabas sen consolidar. Eu teño entendido que se convoca a especialidade na que estás en lista, se te presentas a outra, seguirás na lista. Sí, pero se tes o posto consolidado. Para poder facer iso é tendo o posto consolidado. Se ti tes o posto consolidado, imagínate que estás en inglés e en francés. Se ti consolidaches en inglés, podes ir a francés e quedar nas dúas listas. Se ti non consolidaches en inglés e vas a francés, van te eliminar de inglés. Podes formar parte do equipo directivo tendo unha interinidade? Sí. O que comentas de 3 cursos académicos, se solo che puxaron a renuncia nunha das listas na que estás, entendo que as listas son independentes. Metido na cabeza. As listas son independentes. Entón, se che puxaron a renuncia nunha lista, nas outras non tes ninguna renuncia. Puxaroncho na que che puxaron. Son independentes. O mesmo, se estades en dúas e queredes pedides que vos voten de unha, non vos van votar das dúas, van vos votar da que pedistes que vos votasen. Máis cousas do acordo de interinos. Toma de posesión ao día seguinte. Elección de provincia ou provincias, xa falei neste directo. Dereitos retributivos, bueno, aquí sinto moito, non contaba meter un pouco de caña, pero teño que meter un pouco de caña, porque aquí hai algo que os que asinan isto se lo pasan por el forro, que é concretamente isto. A partir do curso académico, vou non poñer ben en grande para que o leades, vexades como vos toman o pelo. A partir do inicio do curso académico 2007-2008, por certo, vou vos ainda explicar máis ainda que vos toma moito máis o pelo. Mirad, isto é de maio de 2023. Actualizado en maio de 2023, que é onte, como quen di, vale? Isto que vos vou ler agora, lévase sin pagar desde o ano 2012. Desde o ano 2012, pero isto actualizouse no 2023. E di, a partir do inicio do curso académico 7-8, o profesorado sustituto que preste servizos efectivos nun curso académico durante polo menos 5 meses e medio terá dereito a que se efectúe novamente polo mes de xullo polos días de agosto que procedan, unha vez deducidos ou salvados por vacacións non gozadas. Isto significa que, en teoría, se ti és sustituto ou sustituta traballas 5 meses e medio, tiñanche que pagar o verán, polo que di aquí. Que pasa? Que non cho pagan. Non cho van pagar. Ainda que este recollido aquí, ainda que isto este actualizado o 10 de maio de 2023 e asignado por organizacións sindicais que vos están tomando pelo. Vale? Aí queda. Ala. Aí está bonito recollido, pero ni puto caso lle fan. Máis cousas. Outro apartado moi importante, este 21º, ledio. Ledio porque é moi sinxelo de entender se se lee. Se non se lee é cando se empezan a preguntar cousas raras, se ven cousas raras por aí e incluso respostas raras nas redes sociais, pero ide sempre, cando queirades saber como funciona o sistema de chamamentos, ide á fonte. E a fonte é o acordo de interinos. Está explicado, eu penso que é das mellores cousas que están explicadas da Consellería, o sistema de chamamentos. Aquí non debería haber ninguna dúbida, vale? Eu resúmovolo, pero vos ledio, vale? O sistema é, a min chamame unha vez, vale?
eu collo o teléfono, escollo vacante, vou traballar. Xa está. Bueno, xa adianto algo que igual contaba despois, pero xa que me acordei agora. Cando te chaman para traballar, tens que ir ao día seguinte, vale, tomar posesión ao centro. Levade, polo menos DNI, adoitan pedir o número de conta para que vos paguen, e a tarxeta da Seguridade Social, vale? Eso para o primeiro día é suficiente. Hai xente que leva o título, o mestrado, tal. Sí, levadeo por se vos lo piden, pero se non levas o primeiro día, non vos preocupedes, que o podedes levar o día seguinte, que naide entre en crise, porque o primeiro día se olvidase dun documento. Non pasa nada, lévalo o día seguinte, vale? Chamamentos, vale? Imaginávos que en cambio chámame por primeira vez e non collo o teléfono. Pois despisteime, ou non quixen collelo. Vai unha chamada, vale? A min vanme volver a chamar se quedan vacantes da especialidade na que eu estou, vale? Se quedan vacantes, vanme chamar pasada unha hora, vale? Se pasada unha hora collo o teléfono, escollo vacante, vou traballar, xa está. Se non collo o teléfono nesa segunda chamada, vanme avisar. Vanme dicir, neno, mira, que te chamamos, e non escollo o teléfono, vale? E vanche dicir tamén, o próximo día que haxa chamamentos, volveremos a chamar. Se o seguinte día que haxa chamamentos, que non ten por que ser o día seguinte, vale, pode ser dentro dunha semana ou dentro de 2 días, ou o día seguinte. Pero cando volva a haber vacantes, vamos volver a chamar. Tede en conta que xa tiñades 2 chamadas anteriores que non collistes. Se esa chamada, cando se produza, sexa o segundo día, o terceiro, cando sexa, non a colledes, penalización. 7 días en chamamentos é primeira das 3 posibles penalizacións que podedes ter. Cando acumuledes 3 como estas, é dicir, 2 chamadas un día, máis outro día que non collestes, as 3 bótamos das listas, vale? É fácil, non? Sistema de chamamentos. Bueno, pois está ben explicado nestas liñas por aquí, vale? Horario dos chamamentos. A ver, aquí normalmente pon que ao inicio do curso, ou cando se acumulen moitas vacantes, en Nadal, Semana Santa, que poden chamar mañá tarde. Eso é o que pon aquí, vale? Cando hai a principio de curso, Nadal, despois do Nadal, despois da Semana Santa, poden chamar mañá tarde. Normalmente só fan a principio de curso, E despois o horario pon de 10 a 3, vale? E os días normalmente nestes últimos anos, non sei se agora cambiou, penso que non, eran martes e venres. O de venres sabedes por que non? Porque non van chamar o xoves para que vos incorporedes o venres e vos teñan que pagar o venres o sábado ou o domingo, que non hai dinero. E como non hai dinero, pois esperamos al viernes, vale? Non hai dinero porque non hai. Porque o hai, haino e a mans anchas. máis cousas. Ola, se me presentei este ano por primeira vez por educación primaria, tamén teño mención de PT. Como teño que facer para que quede recollido, como é o caso dos de inglés, para ter unha posibilidade de traballar nun proba por PT? Non funciona así. Carfrieden, non funciona así, vale? Nese caso, terías que estar tamén nas listas de PT. Terías que meter nas listas de PT. E como te metes nas listas de PT? Ou a través de listas abertas ou a través de oposición. Non hai outra maneira, vale? O de inglés é para dar prazas bilingües, non é para dar a especialidade de inglés. É o que expliquei antes, vale? Non ten que ver unha cousa coa outra. Bueno, vou mirar que cousas me quedan para explicarvos a estas persoas que acabades de entrar nas listas e darvos a benvida. Por certo, así, por curiosidade, a verdade é que estou vendo bastante xente nova no chat que non me soa de nada, outra sí que me soa, pero hai moita que non. Os que sodes novos, sobre todo os que lle dastes hoxe aí a seguir, para preguntastes, tal, podedesme poñer aí no chat como chegastes ao directo, o sea, como vos enterastes, por curiosidade. A nivel anecdótico eu podo compartir que me chamaron un venres 2 veces e non o vin nesa franxa horaria, pero logo chamei eu cando puiden. Só quedaba vacante e tal. Vale, pero eu penso que iso é volk porque foi a principio de curso.
E a principio de curso, como chama mañá tarde, supoño, non sei se te estás referindo a iso. Por Discord, por Facebook, por Discord. Vale. Por Instagram, amigos que avisaron. Instagram, vale. Recomendación de un amigo. Vale, vale. Nada, era por curiosidade, por se alguna... bueno, digo vos por qué. Porque en Discord tuve que notificar non sei cantos millóns de veces porque non sei que lle pasaba a Discord. Que cheguei á conclusión que era que cando lle poñía esta icona que vos vou mandar aquí no chat diante, esta, hasta que lle quitei a mensaxe esa icona, non notificou, así que non me digades por qué. Non, eu dicía por se alguén se pasa o mesmo que probe a chamar o mesmo día. Eu chamei sobre as 12, pero xa me avisaron 10 a 11, penso. Sí, a ver, hai moito, eu coñezo xente, agora xa hai moito tempo que non os coito, pero eu había xente tamén que cando estaba de número 1 xa chamaba directamente esa persoa. Sabes? Eu coñezo xente que facía iso. Estabas de número 1, xa non esperaba nin que te chamaban. Chamabas ti a primeira hora da mañá, que bueno, a ver, está ben, non vai ser que se che poña alguén diante, pero bueno, como agora non se utiliza hasta as 12 tampouco ten moita incidencia. Dios, eu iba a mirar o que me quedaba por falar. Joder, espera, xa non sei nin o que faigo. Vale, da actualización das listas xa falei, das listas de sustitución xa vos expliquei, do de linguas tamén, restitución tamén, renuncias tamén, sistema de chamandos tamén, consolidación tamén. Bueno, creo que falei de todo o que tiña pensado. Non sei se queredes aproveitar para preguntarme algo máis no chat, sobre todo as persoas pois, que estades empezando. De todas maneiras, agora que supoño que xa como estamos en fase de despedida e tal, me estou despedindo, e para quen chegue ao final do vídeo en YouTube, non sei se haberá moita xente, pero bueno, vou ensinar así brevemente o que teño feito relacionado co concurso de traslados, e que son os recursos estes novos que vou anunciar dentro de pouco, pero vounos ensinar así brevemente para que alguén pode ter a primicia. Isto sería unha cousa que é un baremo, digamos, interactivo, vale, actualizado con todo o que puntúa este ano, etcétera, etcétera, vale. E outra cousa é unha cousa que espero que lle guste moito aos que participan no CXT, porque moita xente pregunta sobre como podo saber cantos puntos vou ter con novo non sei que, non sei quanto. Fixen esta calculadora de baremo que non vou ensinar nada máis, pero que espero que poida anunciar dentro de pouco e que vos guste. E que non veu, pois ben, e que non, pois o veredes. A app Embolsado só é para Android, algo para iOS. Eu só coñezo que funcione ben, só coñezo Embolsados. De todas maneiras, mira, unha aplicación, a ver, eu entendo que a tes que ter, vale? Eu tería, pero unha aplicación dese tipo eu penso que o único que che vai dar son dolores de cabeza, estrés, ansiedade e dormir mal. Porque vas a estar demasiado pendiente do tema e cos notificacións, non sei que, non sei canto. Eu era cando eu estaba pendente das listas non empezaba a existir algo de embolsados e tal, pero os primeiros anos que eu estuve non existía nada disso. Eu o que facía era todos os días que estaba pendente das listas, que estaba cerca de que me chamasen, levantaba ás 8 da mañá e poñíame co ordenador con F5, pues botaba así a mañá F5. Chegaba á tarde, bueno, xa me relaxaba porque, bueno, non tiña unha aplicación que me estuvese notificando aí de todos os cambios seguido e tal, e bueno, non sei, eu non sei hasta que punto unha aplicación che pode axudar e que te poden chamar antes e estar informados se tes a capacidade de consultar as listas como facía eu, por exemplo, pois vai che ser máis descansado para o cerebro. No caso de que te chamen dunha lista e estás traballando noutra, consolidas posto en ambas? Sí, claro. Aí sí. A baixa por enfermidade conta como renuncia? Non.
figúrache como renuncia a anteriores. No, a ver, unha baixa por enfermidade, é dicir, a ti chamaron, te estabas de baixa, ti non podes tomar posesión, pero eso non é unha renuncia, simplemente constarache aí que igual renunciache por enfermidade, pero eso non se están contando porque non é un motivo de renuncia siquiera. Simplemente, de feito, se lees o acordo de interinos con atención, pon que nese caso deberían guardarche a vacante, pero nese caso o único que guardan a vacante é cando te adxudican no CADP. Cando no CADP tes unha adxudicación, aí gardancho o destino. Pero nas sustitucións, aínda que o pon o acordo de interinos, non gardan. E por que se me está vendo? Dios, claro, estaba pensando, por que estou vendo aquí conxelado? É que me teño a mí mesmo posto aquí no outro lado, madre mía, que desastre. Bueno, que cousa rara. Collín a baixa e que? Cortouse a mensaxe. Veña, acaba a mensaxe que senón escapo. Colliche a baixa traballando. A ver, pero coller a baixa traballando, eso non che debería figurar na lista de sustitución. É dicir, ti estabas traballando, colliches unha baixa, subiche lá datos persoais, entendo. Entón non sei por que dis que che costa como renuncia. A ver, non sei o que che pasou, pero se estabas traballando non te puderon votar. É dicir, se estabas traballando, colliches unha baixa, subiche lá datos persoais, entendo, non. Digo eu. Se non hai oposicións un ano, sigo na lista, aínda se non consolidei. Sí, correcto. Se non se convoca oposicións da túa especialidade, vas seguir na lista porque non a van refacer. Porque só se refán cando meten a novos na OSO, pois se non hai a quen meter, non a van refacer. Grazas polas aclaracións. Que aclaracións? Non sei que aclaracións che fixen. Pero nada. A mí non me costa nada, home, estar aquí. A min gústame explicarle cousas á xente. De feito, onte estiven en Pontevedra explicándolle a funcionarios en prácticas o CXT, concursos, etcétera, etcétera. Apareceme en renuncias, foi no COVID. A ver, insisto, non ten ningún sentido que ti estando traballando colleses unha baixa e che apareza iso en sustitutos. Non ten sentido. En tal caso será que estabas de baixa, te chamaron e non tomaches posesión. Pero aínda así, non te preocupes que non é unha renuncia. Non hai límite de renuncias por enfermidade, só lo faltaría. Senón estábamos jodidos. Jodidas. Así que non te comas o tarro, que non hai, confía en min, non hai renuncias por... Non hai límite de enfermidade. Non existe iso. Vale, non sei, tería que ver exactamente o que me estás dicindo, porque me chama moito a atención, pero ten tranquilo que non, ou tranquila que non hai límite por renuncias por enfermidade. Mira, vou aproveitar, creo que non o contei en directo desde outro. Contei outro, non sei, contei vos o que me pasou no curso de Lugo coa aplicación de datos persoais e de comunicación de partes de baixa. Contei vos algo deso. Decideme aí se sabedes esa historia, que igual xa a contei por non repetirme. Se consolidei en dúas listas, convocan opos nas dúas. Só pode quedar na lista que vou exame ou iso cando non consolidei. A ver, vamos por partes. Consolidei en dúas listas e convocan opos nas dúas. Vas a unha, porque as dúas non podes, é materialmente, físicamente imposible, e vas quedar nas dúas, porque o requisito, cando se convocan oposicións de especialidades nas que estás consolidado, o requisito é que vayas a unha especialidade. Poderías ir incluso a unha terceira especialidade e quedar consolidado nas outras dúas igual, Vale. Cando entras na lista por primeira vez, despois de presentarte ás opos, o xeito de ordenar os sustitutos ten en conta únicamente a nota de opo ou tamén a de concurso.
A ver, vou vos ensinar a nota que se ten en conta para actualizar as listas, porque isto tamén ten a súa ciencia. Non quería ir aquí, quería ir a Eduopos. E despois conto vos a anécdota esa de comunicación de partes que vexo que nunca a contei aquí. Os vais a reír. Vale, mira, a nota que se usa para ordenar a xente nas opos, digo, nas listas despois das opos, ai que rollo do captcha, se superache, entendo que me preguntas por alguén que non superou a segunda proba, vale? É esta nota de aquí, pero é que non é esta nota de aquí. É esta nota de aquí, pero en vez de ser o 60% ou 40% é o 50% e o 50%. Non sei se me explico. É dicir, é o 50% desto e o 50% desto é fase media. Vale, non é, por iso que hai moitas veces que a xente ordénase vendo esta nota, pero é que non te ordenan por esta nota. Ordenante polo 50% desto e o 50% desto. Boas noites, se che aceptan a comisión de servicios por saúde familiar, teño algunha ventaxa nas listas? A ver, nas listas non. No, o sea, entendo que che aceptaron unha comisión de saúde ou de conciliación ou do que fose, e a túa pregunta é se por iso, agora, a hora dos chamamentos, tes algún tipo de ventaxa. Non. Aí, a ventaxa, entre comillas, é no CADP, que se che axudicase no CADP, pois pasas por enriba do teu colectivo dos que non teñan ese tipo de comisión. Mirade, vou vos contar a anécdota que me pasou no curso, mirade. No curso, quedou coa miña compañeira de traballo Laura, Laura estaba explicando a aplicación de datos persoais e como se suben os partes de baixa a datos persoais. No? Entón díxome, Pablo, entra aí, vamos explicando. Entón eu entrei aquí, fun a comunicación de incapacidades, vale? Entón, claro, eu tiña, aquel día só tiña este parte de aquí rexeitado, no? Entón, este parte rexeitado foi unha vez que estaba facendo precisamente un vídeo cando saiu por primeira vez o sistema este de subir os partes, que foi, como vedes, en maio do 19, porque é cando estaba facendo o vídeo, entón saiu nese mes e nese ano, en maio do 19. Entón estaba probando o sistema. Entón eu naquele momento non tiña á man un parte de baixa médico de verdad para subir. Entón, como estaba facendo un vídeo, e iso no vídeo non se iba a ver o que eu subín, vale? Subín algo e sin querer dinlle a enviar o parte, vale? Porque, a ver, tú daslle aquí a engadir, e entón aquí seleccionas o tipo de parte, eu seleccionar a baixa, aquí pos a data de inicio, a data de fin. Problema, que claro, eu pensaba que ao darlle aquí a crear, que che iba a sair unha mensaxe de desexa vostede enviar o parte, pero non, o sea, daslle a crear directamente e xa envía o parte. E claro, eu tiña o meu parte, o que era o meu parte aquí cargado, entón vou vos ensinar que foi o que lle mandei á Delegación Territorial de Lugo, concretamente como parte, foi isto, que se acaba de descargar aquí, este loguito do sindicato, no que naquele momento aínda non traballaba, pero sí que iba a empezar a traballar en nada. Entón me dilles este logo, non? Entón o día seguinte estaba na escola de idiomas, que era onde traballaba naquele momento, e ven o director e dime, Pablo, chamante aí da dirección territorial, tal. Eu, joder, que raro, tal. Hostia, pequena bronca me botaron, que subirá un parte irregular, que non sei que non sei cuándo. Non, home, que só estaba facendo un vídeo, que non sei que para ver como era o sistema, tal. Bueno, pois con esas cousas non sei xo. Bueno, dixeron máis de Dios, non? Tal, bueno, entón, a cousa simpática do curso foi que lles estaba contando isto, vale? Coa aplicación de datos persoais aberta, e dinlle a intro, que eu pensei que ao darlle a intro non iba a pasar nada, e ao darlle a intro envíame outro parte, este de aquí. Entón, claro, ali todo Dios escachou de risa, eu coas maus na cabeza dicindo, tierra, trágame que acabo de enviar outro parte, con sorte desta vez non enviei nada a xunto, non? Pero dixenlle a Laura, boa,
o luns pola mañá, isto foi un sábado, o luns pola mañá a primeira hora vou ir á delegación, voulles pedir disculpas porque xa da outra vez me chamaran de todo, entón non é plan, sabes, porque encima eu vou habitualmente á delegación e falo coa xente da delegación e digo, me coller manía, que os estou vacilando aquí cos partes. Entón, chega o luns pola mañá, levántome ás 8 da mañá para estar a primeirísima hora ás 9 na delegación e ás 8:30 chegame un correo electrónico da delegación dicindo que enviara un parte, que faltaban datos, que non sei cuánto. E digo eu, oh Dios, entón, como me poñía un teléfono, vedes aquí, isto que me chegou aquí foi o que me chegou o correo. E aparecime este teléfono, entón chamei o teléfono, e falei coa rapaz e dixenlle, mira, creo que me acabas de enviar un correo máis unha mensaxe aquí de que enviei un parte e tal. E expliquei, dixe, mira, tesme que disculpar porque foi dando un curso tal. E díxome, pero quen eres tal? No, Pablo Rodríguez Vila tal. Entón xa se empezou a escarallar porque me conocía tal. E dice, non te preocupes, o que pasa. E dicíame, o que pasa é que non che podo borrar. E eu, non te preocupes, que a mí o que me borres de aí é o de menos. Ainda me vale para contar a anécdota. Así que mirade a festa que montei no dichoso curso co dichoso sistema de, joder, ainda lle dixen á rapaza da delegación, dicer, joder, decidilles que vos poñan aí un botoncito de confirmar, ou polo menos que lle des a intro que non o envíe, porque o de darlle a intro que xa me colleu de sorpresa, sabes? O sea, tiña isto así aberto, non o vou facer, tiña isto así, as datas postas, e doulle a intro e envíamo. Home, non me jodas, sabes? Bueno, con esta anécdota creo que me despido. Vémonos no próximo directo. O próximo directo vai ser sobre o concurso xeral de traslados. Explicarei concienzudamente e detidamente o baremo, todo o que puntúa, todas as novidades que hai. Incluso hai novidades despois das novidades, o sea, unha cousa a tope do CXT. Entón o próximo directo será sobre o CXT, explicarei iso, presentarei os recursos que xa ensinei algunha imaxe aquí antes, os recursos novos do CXT, e nada, vémonos no próximo directo. E recordade, se tedes dúbidas porque estades empezando, non vos quededes con ela, vale? Na miña página web tedes un WhatsApp a preguntarme dúbidas por aí, na miña página web tedes un correo electrónico, a CIGA ten, o sindicato no que traballo, as portas abertas tamén para que as persoas que estades empezando vaiades por ali, preguntar as vosas dúbidas, todo o que queirades. Ala, veña, boa noite.